Hoxe entrevistamos a David Fernández Nión, que por motivos laborales ten que deixar o Cerqueda, onde militou toda unha vida futbolística. Que tal? Ben, algo nervioso, pero... Para empezar, vamos facerche un pequeno test persoal. Cantos anos tes? 25. O teu apodo? Supoño que será Nión. Que música che gusta? De todo un pouco, non teño algo especial, sobre todo pode ser decir o rock, pero xa que bailar cumbia, vai isto. Película favorita? Pois, El último mohicano. Un libro que recomendes? Libros calquera de Arturo Pérez Reverte, supoño. Un lugar ao que te gustaría viaxar? Viaxar aos Estados Unidos. De que equipo eres? O Real Madrid. Cal era o teu ídolo na infancia? Mitchell. E actualmente que xogador che gusta máis? Ainda que me doia a Messi. Un lema de vida? Un lema de vida, pois... disfruta da vida e... vive sen preocupacións. Agora falemos un pouco do tema deportivo. A que anos empezaches a xogar? Pois desde cativo, con 6 anos, as escolas Luís Carlos, a empezar. A que anos chegaches ao Cerqueda? Pois teria 17, cerquiña dos 18, teria. É un rapaz de Oza que xoga no Bergantiños como chega aos xuvenis do Cerqueda. Pois supoño que como casi todos, por amizade con algún outro compañeiro que che fala ben do equipo, que... non sei, supoño que por afinidade. Dos adestradores que tu veches, cales foron os que máis te marcaron? Marcaronme todos un pouquinho, pero... non sei, supoño que... Ángel ou Agustín. Tuveches oportunidade en varias campañas de cambiar de aires para mellorar deportivamente. Por que non o fixeches? Que a verdade non tiña constancia desas cousas. Non... Sempre estuve a gusto aquí, sempre o pasei ben, sempre os amigos, os compañeros facíanche ameno e divertido vir os domingos aquí e de ir a entrenar, pois nunca sentí necesidade de querer cambiar. Cal foi o teu mellor momento deportivo? Momento. Supoño que o ano pasado, cando estuvimos a piques de conseguir o ascenso, pasa que ao final tuvimos mala sorte con certas cousas, ou supoño cando ganamos, cando pasamos de fase na Copa tamén, contra outros, non sei. E o peor? O peor, pois o ano pasado, cando partín o dedo, perdín o que faltaba a temporada, cando íamos aí arriba para poder incluso disputar a Liga e non pude xogar máis. Non eres goleador, pero algún marcaches. Cal recordas con máis cariño? Pois con cariño ningún, porque sempre son así un pouco a trancas e barracas. Pois poño un contra o Dumbría, que ganamos 2-1 na casa de Malpica. Ese penso que é un boa. Como ves a tempada do Cerqueda? Pois unha tempada complicada por baixas, por problemas, sobre todo problemas de xente, de que sempre andamos un pouquinho escasos, pero vexo que somos un bloque que levamos moitos anos xogando xuntos, que temos moita compenetración e penso que este ano estamos sufrindo un pouquinho, pero penso que podemos chegar á segunda volta e ter opcións de ascender, penso que sí que podemos. E ti como te sintes ter que deixar o equipo no medio da Liga? Bueno, pois fastidia, porque son moitos anos xa aquí. Fastidiame por o motivo de ter que marchar e porque gustaríame axudar o equipo a poder conseguir o ascenso. Marchas porque vas para Suíza. Se volves a España, volverás para o Cerqueda ou queres cerrar xa esta etapa? Non, o equipo do Cerqueda, sempre o será. Non teño... Se me queren, cando volvo, se volvo e fai falta alguén, pois eu sempre estou disposto. Bueno, pois moitas gracias, David, e se queres mandar unha mensaxe aos teus compañeros e seguidores do Cerqueda, a cámara é túa. Pois gracias a ti e gracias a todos, foron anos moi divertidos e espero que non
que non sexa o último tampouco. Eres un dos capitáns do Cerqueda. Como estás vendo a temporada e se a marcha de Unión pode afectar o equipo? Bueno, boas noites antes de nada. Bueno, a temporada este ano está sendo algo difícil porque empezamos tendo xa moitas baixas, temos unha plantilla máis ben corta e estamos tendo casi cada semana baixa tras baixa. Despois pinchamos en partidos que non deberíamos, pero bueno, como digo eu, para a segunda volta todo pode ter margen de mellora, é dicir, moito a peor, penso que non podemos facer as cousas e creo que si podemos mellorar e vamos, temos esperanzas postas nesta temporada, ainda que non se sepa moi ben como vai o do ascenso, pero bueno, eso é o de menos, hai que ganar e despois quedar o máis arriba posible. E despois, en canto a marcha de Unión, penso que, bueno, o que viña dicindo, ao final unha baixa máis por lesión ou polo que sea. David é unha persona que nos aporta moitísimo, moi polivalente, moito físico, e aparte é un dos que eu digo que fan vestuario. Penso que sempre hai que ter destes que se din ou arquitectos ou obreros, pois eu considero no campo un dos millores que temos, e fora pois é un dos tíos que fai grupo, sempre che ven dar unha axuda cando estás mal, é un dos tíos que fai grupo, e penso que, bueno, xa digo, unha baixa máis e penso que nos vai perjudicar e que íbamos botar todos bastante de menos. Levas casi 10 anos xogando no Cerqueda. Chegaches de Oza con Unión. Que nos podes contar del que nos non seipamos e que lle desexas nesta nova etapa? Bueno, pois, si, é verdade que xa fai algúns aniños que chegamos. A verdade, hai que dicirle, cheguei por el chegou un ano antes. Eu viña de outro equipo, necesitaba xogar e que non me quitara moitas horas. E, bueno, a verdade, unha das cousas que máis me chamou a atención foi como me dixo que viñera para aquí. A ver, eu tiña moi boa amistad con el, e a verdade é que me dixo para convencerme foi moi fácil. Dixome, non somos moi bons, pero facemos moitas cenas e pasámoslo moi ben. E a verdade é que daquela, pois, o que necesitaba era eso, seguir xogando, pero sin vir a entrenar tanto, porque non podía por estudios e todo. E a verdade é que sí, que estou moi contento, non me arrepinto de nada. E a verdade é que foi gracias a David casi que vim para aquí, que apenas conocí o equipo, máis que nada de xogar contra eles. E, bueno, así anécdotas con David, pois, máis que anécdotas son recuerdos, casi todos vos. Miles de, sobre todo cando empezamos nos petóns, no campo antigo no que xogábamos, de empezáramos moi nenos, papando frío. Bueno, a verdade é que teño moi bons recuerdos con el, como con outra moita xente, e xa digo, vaixenos un dos millores que temos no equipo, tanto dentro do vestuario como afora, e penso que imos notar, pero bueno, esperamos que a nivel personal, tanto como compañeiro do club como amigo personal que son, que lle vai todo o mellor que poida. Marcha por motivos profesionales, personales, bueno, deseo o mellor, ojalá que veña o antes posible, e se dedica a xogar noutro equipo, pois que lle vai ben, que lle vai o mellor posible en todo. Como ex-adestrador de David Fernández Unión, que opinarías del futbolísticamente e personalmente? Bueno, a nivel personal, pues, creo que é unha persona fantástica. Eu no tempo que estuve con el non tuve ningún tipo de queixa, tanto a nivel personal e futbolístico. Destacaría sempre a súa alegría, sempre era unha persona que estaba pensando positivamente, nunca había problemas para él, e nada máis, non? Despois, a nivel futbolístico, creo que foi un xogador que, igual polas súas cualidades físicas, sobre todo, que era ou é, mellor dito, unha persoa alta, con moita forza, pois algo de xogaba de medio centro, algo de xogaba de central, foi unha persona moi polivalente, e igual non se acomodou a un puesto, non? Cando chegou aos juveniles, era unha persona que, tiña moita altura, era moi forte, xogaba de medio centro, xogaba de central, e, ahora posible, incluso no equipo de maiores, está pasando algo parecido, non? Pero, de David destacaría o seu compromiso co clube, sempre estaba disposto a todo, non había ningún tipo de problema para nada, e, xa o demostrou que
que creo que, bueno, tendo ofertas de equipos, nunca deixou o Cerqueda, e, bueno, tanto el como Roberto pois chegaron dende Oza, aí quedaron, non? Eso é o que me gustaría resaltar. Bueno, en vista de que se nos marcha un jugador de la plantilla de Cerqueda, pues ya que está dispuesto a hacer una entrevista para poder hablar algo de David, de lo que ha aportado, de lo que ha significado para Cerqueda estas temporadas. Creo que ya es no sé si es la quinta o sexta temporada que lleva él incorporado a este club. Conmigo es la cuarta temporada, pero lamentablemente por motivos laborales se tiene que marchar para extranjero. Va a ser una pieza importante que se va a perder. Primero, yo lo siento más como la persona, ¿no? Porque yo a David le doy un 10 como persona, y como futbolista también, sin lugar a duda, que va a ser una baja muy importante para el equipo. Una porque estamos cortos de plantilla y otra porque es un jugador interesante, aunque no ha tenido mucha continuidad esta temporada por motivos de a veces técnicos, a veces motivos laborales o motivos de desplazamiento, de vacaciones que tuvo. Pero bueno, yo creo que aportó lo que pudo. El club lo va a echar de menos, su compañero lo va a echar de menos, el vestuario lo va a echar de menos, y yo particularmente lo voy a echar de menos como compañero y como futbolista, ¿no? Y después, que puedo hablar más de él, es que es un chaval muy buena persona, tiene sus cosas, futbolísticamente a veces tiene lagunas, a veces estoy un poco encima de él. La verdad que a veces también pienso que he sido un poco pesado con él, ¿no? Demasiado machacándole muchas veces lo que hemos hablado en el entrenamiento, lo que yo le pido a él. Pero bueno, en definitiva es un jugador importantísimo y yo me voy a quedar con un recuerdo muy bueno de él, como futbolista y como persona, mejor que mejor. No sé si me quieres hacer otra pregunta sobre él, pues estoy dispuesto a contestarte. Yo lo único que le deseo en esta nueva aventura, como se va a buscar la vida fuera de España, que es lamentable, pero que le deseo toda la suerte del mundo y que ojalá que pronto esté aquí para volver a estar con su compañero, volver a disfrutar del fútbol que le gusta a él. Moi boas, dende aquí da Unión Deportiva Cerqueda. Como presidente actual do club, pídenme aquí unhas palabras sobre o noso xogador Nión, que por motivos laborais pois ten que abandonar a disciplina desta entidade dentro de aproximadamente uns 15 días. Falar de Nión é falar da historia deste club, porque Nión fichou aquí no ano 2003 como juvenil, e dende entón pois leva 9 temporadas consecutivas, que para ser un xogador que non é nada aquí na parroquia, pois leva o escudo, leva o nome da nosa parroquia por todos os campos da costa, con moito orgullo, con compromiso, con alegrías, con tristezas. Eso, para a directiva nosa, e a mí personalmente como presidente, son as cousas que máis me enorgullece deste xogador. Futbolísticamente eu penso que, digo yo, el pode dar un poquinho máis, e falta aí explotar todas as súas cualidades, que espero que se explote pois campo gol. Aquí o esperamos, que as portas abertas. A nivel persoal, penso que é unha persona que dicir eu fantástica, é unha persona que está sempre atenta para colaborar con calquer cousa do club, vendendo rifas, levando o coche aos partidos, desinteresadamente, facendo vestuario. É o que se podía dicir un gran chaval. Quizás que moita xente pois sempre che fan esas preguntas, porque estás aí metido no fútbol, na directiva, porque evidentemente isto de directivas, pois todo o mundo que está metido neste mundo sabe que, bueno, acarreche un lote de perda de tempo, porque non dicilo tamén, perda de cartos, de gastos, tamén dache moitas alegrías, moitos sabores. Eu, quizás, personalmente, este tipo de xogadores,
que este tipo Unión pois son ese tipo de xogadores polos cales quizás sea directivo, porque confluyen aí un tipo de sentimentos que sin ser de aquí, pois sinten este club, sinten estes colores como que máis. Iso, pois, eu penso que é un reconocemento a directiva, un reconocemento a moita xente que traballou neste club, e que este tipo de xogadores que leven tantos anos, pois, que xo agradecen. Entón, pois, eu dicía a Unión que moita sorte, que este club ten as portas abertas sempre, e que espero que ese plus máis que penso que podes dar como futbolista, pois, que o deas a volta. Sin máis, un saúdo dende a Unión Deportiva Cerqueda e moita sorte. Gracias.